porque esa deducción dos 400 euros, como ben sabe, afecta pois aos ingresos do Estado e afecta ao fondo de suficiencia. E o fondo de suficiencia afecta a o que é as previsións e afecta ao que é a financiación autonómica. E se hasta o de agora esta deducción significou para ese fondo de suficiencia 230 millóns de euros, en esta ocasión, que só vai cinguida ao que son as rentas máis baixas, vai a afectar ao fondo de suficiencia en 160 millóns de euros. E iso significa que a Xunta de Galicia vai a deixar de percibir por este fondo de suficiencia 16,6 millóns de euros en este ano 2010. Polo tanto, unha vez máis, o señor Zapatero, o que fai coa súa política de improvisación e política errática, ni máis ni menos, ir contra a lealdade institucional que creo que se merecen todas e cada unha das comunidades autónomas cando a súa financiación se ve afectada polas políticas do señor Zapatero. Porque o señor Zapatero non invita ás comunidades ás súas alegrías, pero sí invita, en este caso, ás penas das súas alegrías.